Terra de Moros, Avenida España con cadena. A Xunta de Galicia, a través da Dirección Xeral de Xuventude, ven de recoñecer a Asociación Cultural e Xuvenil Rebulir como gañadora do primeiro premio do programa Iniciativa Xove 2025, distinguindo o proxecto Arredar como a mellor iniciativa xuvenil presentada nesta edición. A entrega oficial do galardón terá lugar o vindeiro venres día 5 na Cidade da Cultura nun acto institucional organizado pola Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude. O proxecto Arredar, elaborado polo equipo Raiceiras da Asociación Rebulir, destaca pola súa aposta pola participación xuvenil, a dinamización sociocultural do rural e a metodoloxía de aprendizaxe e servizo. A proposta, desenvolvida íntegramente no Concello de Ramirás, foi valorada pola súa contribución, a posta en valor do patrimonio local, a creación de redes comunitarias e o fortalecemento do protagonismo da mocidade na vida social e cultural do territorio. Segundo recollen as bases oficiais do programa Iniciativa Xove, este galardón distingue as iniciativas mellor puntuadas pola súa calidade, impacto e carácter innovador, como recoñecemento público o labor das entidades xuvenís galegas. Ademais, Iniciativa Xove enfatiza proxectos con vocación de permanencia, capacidade emprendedora e impacto social no medio rural, criterios claramente presentes na proposta de Rebulir. Para a Asociación Rebulir este premio supón un impulso ao traballo que a entidade ven desenvolvendo desde hai anos na dinamización xuvenil e na revitalización cultural de Ramirás. O proxecto permitirá dar visibilidade ao compromiso da mocidade ca identidade local, a creación artística e a construcción dun rural vivo, participativo e con futuro.